Meus amigos, despois de 30 anos no mundo discográfico, sigo traballando e loitando polo noso humor e o noso folclore. Teño honor de contar nesta grabación con uns rapaces que naquel tempo ainda non naceran e que hoxe son unha gran promesa para a música da nosa terra. Eles son o grupo Paseniño de Vigo, que entre eu e eles esperamos que esta grabación lle sexa grata. Tamén quero soliñar que dadas as coincidencias que poidese haber de nomes e alcumes que aquí figuran, son totalmente imaginarios. En toda a parroquia homes máis falsos nin máis parvos que Valentín das Mazarocas a Mailo Canario Frauta. Eran moi amiguiños de meter os cans nas bouzas, quer dicir, encirrar a xente e despois encer algo para atrás. Ahora sí, eran moi bons cazadores. Un día quixeron salir de caza, pero parece que o Canario Frauta intervenieron ya a escopeta, a non podía ir de caza. Pero ahora que la dixo yo Valentín das Mazarocas, cala yo. Presto chevo aquella que teño na casa que é do defunto do meu tío, que ainda funciona ben. Ainda fai pouco que arreglei. Disparei con ela e a bofeca da xenio. Alo marcharon de caza polos montes adiante, chousa arriba e chousa abaixo e chousa arriba, cando de repente a Valentín das Mazarocas veu a gana de baixar as calzas e alo se meteu entre os toxos. E nisto, salí unha bandada de pombos, abai o Canario Frauta, zaz! Do rejolles un tiro, veu a culata, mandoulle un cauce nos fuciños e alo caiu de cun os toxos. E saliu outro coas calzas na man. Que, oh, que, cantos che caeron! De arriba a todos, ademais, quedaron-me dous. Diz que unha vez, non hai moito tempo, estaban ensanchando unha carretera daqui da nosa terra. E iban as máquinas esas que van abrindo paso, tirando balados vellos, tirando carballos, tirando pinos, todo que pillan por diante, todo que estorba. Pero en algúns casos, pois claro, abren as eiras hasta que as volven a cerrar. E daba a casualidade que chegou a pala esa, empezou a tirar balados e abriu unha eira donde ali había unha prova dunha vella que tiña unha galiña.
que estava cega, coxa e xorda. A galinha saliu para a carretera, veu a bisonadora, passa-lhe por riba. Vez a velhinha chorar, ai, animelinho, minha gelinhinha, provinha, ainda eu não quisem matar porque me dava lástima, é a minha ti que morta levou, animelinho de Deus. Os empregados da carretera quedaram pasmados, pobre galinha, já quedou enterrada entre o fango. Cal foi a surpresa deles, quando passou a máquina, ergueu-se a galinha, sacudiu o lombo e dixo, caralho, este sim que era um bom galo. Había un rapaz na Coruña, dun barrio daqueles calquera que había antes, que agora xa todos quedan dentro da ciudad, pero naquel tempo xa se sabe. Había os máis e menos refinados, pero tamén os había bastante ignorantes. O rapaz entrou en portuarios a traballar, a encargarnos de poñer as amarrallas dos barcos. Resulta que os primeiros días que empezou a traballar, chegou un barco inglés, o rapaz inglés que viña na proa, co cabo na man, pois claro, viña esperando que a proa do barco se viñase arrumando o muelle ou o muñón para poder amarrar. Pero o rapaz dicía, ei, ti, bota o cabo. O outro co cabo na man, e, ni speak English, que bote o cabo. Ni speak English. Bueno, coño, bueno, que bote o cabo. Resulta que pasou por ali un señor e dice, pero vamos a ver, muchacho, usted non se dá conta que ese barco é inglés e que ese rapaz que está aí na proa co cabo da man que non lle entende nin o castellano nin o galego. Fale usted en inglés. Eu non sei falar inglés. Dígalle, you speak English. Efectivamente. Vai e le dice, hey, you speak English. Oh, yes, yes. Pois bota o cabo, coño. Este conto vai adicado aos veciños de Casateita, parroquia de Muras, provincia de Lugo, por haber feito este ano os 25 anos que atuei nesa mesma parroquia. E vai para eles porque quen mo contou foi o benefactor da comarca, que foi o gran galego Don Xosé Ferro Rodeiro, que en paz estea. O conto trátase dunha conversación de vellos mariñeiros cando están nun peirao e cada un conta as súas fazañas. E había un que decía, pois cando eu fixe na milia nel doña Berenjuela, como dixo? Cando eu fixe na milia no doña Berenjuela, Berenguela, Manuel, me cago nun raio. Cando eu fixe na milia no doña Berenjuela, Berenguela Manuel. Ai, vasmo dicir a min que botei 3 anos día por día limpando llau. Trátase dun paisano que foi á feira a Carballo, facendo a ruta entre a Coruña e Carballo, xa se sabe. E cando saliu da casa, dixo-lhe a muller, oh, Farruco, cando chegas a lúa, ver se te acordas de ir á frutería. Ali há de Pacoré ou há de Pedroso, calquera delas. E a ver se traes unha rateira, ó, que entraram os ratos no cabaço e acabam nos comillo todo. O patrón chegou a Carballo, metiu-se na frutería e dixo-lhe, buenos días. Buenos días, ó, que deseava. E ten rateiras? Alguma parece-me que temos. Pois a ver se me despacha aí unha axiña, ó, que queria pillar o trole. Ai, mire, tan grandes non as temos. Isto era un matrimonio que ningún dos dous era moi ben dado. E resulta que ela estaba próxima xa a parir. E dixo-lhe unha viciña que cando se puxera ese labor que lle acendese unha vela a San Ramón, que é o abogoso das mulleres que van parir. A ela non lle caiu un saco roto. E dixo-lhe ao homem, dixo-lhe ao Manuel, o día que vai a sacar valho, vai te aliado o cereiro, e de caminho que me traes um pouquinho de chocolate, dá-me também uma velinha para o santinho, ó, a ver se me ajuda nesse dia que uma falha me vai fazer. Efectivamente,
Ele trouxe o chocolate, trouxe a vela. O chocolate pousou-no ali em riba de uma mesa. Para a vela, não souberam onde a puxeram. Vinheram-lhe os dolores do parto. A vela não aparecia. Ela berrava como uma tola. Ele andava aturrulhado pela casa adiante. Ela berrava: ai, Deus meu! Busca essa vela, Manuel! Busca essa vela que tu não sabes pode aguantar, Deus meu! Ai, que morro rebentada, Deus meu! Ai, San Ramoncinho bendito, me ajude! Ai, busca essa vela, Manuel! Para não na tapa, mulher, é o que queres que eu faça! Busca essa vela, Manuel, que como não na tapas, outro filho nesta casa não se faz! Por fim atopou a vela, pronto os berros que ela dava, eu nervioso que ela estava, apagavam-se-lhe os mistos, eu não podia acendê-la. Por fim acendiu a vela, ela pariu felizmente, e dali a um pouquinho disse-lhe: apaga a vela, é o que ainda pode valer para outra vez. Thank you.
Se sabedes que se enterrou este outro día o tío Chuco Raspallas e a bofé que moitas ganas tiña de ir para o ceo porque era moi rezador. Rezaba de día e a da noite. Era tan santiño, ou quería ser, que non mexaba máis que a auga bendita desde pola mañán á noite. Pero xa se sabe, botaba tan fervendo que se mexara ao pé dun carballo xa lle caían as follas. E xa se sabe. Amigo dirá a misa, non o podía ver máis. O malo é que a tiña lonxe, pero non perdía unha ainda que lle saliran os carafunchos nun sitio que eu sei. Perdedor do tempo tampouco non era. De camiño que viña da misa, xa viña cambiando os marcos das leiras. E velei, que o día que se enterrou, moito choraron por el algunhas pandufeiras de algunhas veciñas. Miñas xoias, aquilo partía do corazón do dolor a calquera. Xuntouse a Amelia a Ripa Revizas, Manuela a Mexa Torto, Lisa a Pernileira, a Manjalina a Xubenca e a Antonia a Remixida, que choraban, que se esnaquizaban. N'habían chorar malpocadas, n'habían chorar. Acordáballes tantas veces como comeran unha cunquiña de caldo por lles achar todo o día. Agora tamén, o tío Chuco era moi amigo de facer fillos cregos. E parece ser que non era para a gloria de Deus, senón para a gloria de si mesmos. Pero cando as cousas non se fan dentro da lei que o noso Señor manda, sempre se van torcendo polo medio do camiño. E hai un refrán bello que di que o que mal anda, mal acaba. É fariña do demo, todo se volve salvado. Había un bello xordo na Cruña, que tiña o costume de salir sempre polas tardes, en menos dunha hora recorría a Cruña toda. A un día foi aló pola calle da Torre ou para aló arriba, e metiuse nun barrio donde iba a salir un enterro. Había coches de punto, había coches de todas as clases por ali. E o vello era castelán falante, e máis tiña unha fala moi irdia. E dixese a un taxista que estaba ali: "Buenas tardes". "Sí, buenas tardes, señor". "Sí, ¿quién se ha muerto aquí?". "Pues mire usted, se ha muerto el viajante". "¿El gigante?". "No, señor, no, le dicen a usted... o viajante". "Pues fíjese usted
Yo eso de los gigantes siempre creí que era una cosa de la mitología griega. Supongo que será un apodo, porque los gigantes no existen en la vida real. Le he dicho a usted el viajante, señor. Y dale con el gigante. Bueno, hoy estoy para ellas. Pero de León Pauquiño salió un féretro por el portal. Era una caixa más o menos como la de todos. Era aquella. Hay un patrón que dice, oiga usted, ¿y ese es el gigante? O taxista ya estaba chido, dice, yo soy un carajo. No había home más brut que Manolinho Caja na Pedra. O proviño a cada sitio que iba, barbaridad o canto. O caso que un día estaba arreglando o trator, fixo unha majoadura nunha man e a lousa marchou para o médico correndo. Chegou ali e dixo ao médico, vamos a ver, hombre, que le pasou a usted? Eu levei unha majoadura, señora, viña a ver se me poñía a indición antibritánica. Como dice usted? Sí, señora, indición antibritánica. ¿Cómo antibritánica, hombre? Dirá usted antitetánica. Ay, no, señor, que no fue con la teta, que fue con la chave inglesa. No sé si vos acordáis, cuando era aquel lío tan grandismo, no lugar donde yo vivo, que lle zorrojaran ao tío Carlos da Xesteira cunha forcada na testa. Alabado seu Dios. As risas cada día ainda foron en aumento. Resulta que o día do xuicio tamén tuvo que ir declarar que a Letruzes mexe na cunca. E xa se sabe, entrou na sala do xuzgado e según entrou pola porta xa viu de frente ao escribano que diz que o proviño era fiismo de vez. O proviño pouco lle tiña que agradecer a Nosso Señor porque diz que tiña un nariz tan longo que lle batía lle no despacho. A proviña de Geletrudes, según entrou, mirou cara a ela, preguntou o xuez, conoce usted al acusado? Ela mirou para o escribano e dixe, ai non, señor, na miña vida o vin diante, Ave María, que fiño é miña xoia. Casárase un viudo a máis unha solteirona que xa iban bastante avanzados en a dar. Ele era un veterano, pois la proviña. Vaya por Dios, nunca probara nada, non sabía nin o que era a vida. E resulta que, claro, o que se casaron, viñeron da igrexa, cearon ben, oíron a cinza rallada aquela que daban antes, e despois que os deixaron tranquilos foron para acá. E vaya por Dios. Cando estaban no medio do trato, a ela fuxiu-lhe un peido. E dixo-lhe, oh, muller, é logo que foi isso. Foi o virgo. Ai, xa se nota que é ben velho que cheira que a pesta. Había dous rapaces nunha aldea que sempre se vían nas festas e nas folgadas, pero que xa se sabe, os pais dela non lhe querían ver vivo nin morto. E sempre tiñan que andar os proviños ás agachadas. Pero non podía pasar a cousa dun minuto, andando e falando, porque os bisalgén da parroquia xa lle iban decir a seus pais e había o demo na casa. O caso que un día dixen, mira, muller, se teus pais se poñen así, eu non falo máis contigo, nin te quero ver máis diante. Ela xa se sabe, gustaba-lhe o rapaz, pero os vellos parecía-lle que era medio parvo, mas non se gañaban moito. E dixo xa la Caleo que hai facer un día e ver se podemos estar un buenaco xuntos. E a muller, como vamos facer? E fíjate no que xa eu dixe, mire, cando meus pais vayan para a cama, ti ves, é pasado mañan, teñen que ir á feira, teñen que madrugar e anse deitar cedo. E daquela ti, ves pola porta da eira, meteste no alprendi. E ali xa non te ven. Despois xerga meu pola ventana e vou para onde a ti e botamos ali un anaco xuntos. O malo é se me ven ou me sinten. Xa terei eu tino a ladrar moito os cans. Xa terei eu tino que non ladran os cans tampouco. Ti meteste no ali no alprende. Ai, tamén se me ven ou me sinten. Non tan sentir ademais. Ali temos unha cabra. E se ven calquera. Ti faz me. E xa pensan que é a cabra.
Efectivamente, os cães ladravam que não havia quem nos parasse. Os velhos já estavam meio mosqueados em riba do sobrado. O prado de rapaz metido no alprente, com o ruído dos cães, botou a cabeça para trás, bateu numas ferramentas que havia colgadas num pau e ainda fez mais ruído. Ergue-se o velho da cama, vem ao meio da leira e disse-lhe: quem anda aí? E disse-lhe: sou uma cabra. Numa vila da nossa terra, havia uma velhinha que tinha lorito que lhe trouxeram um filho de Cuba. O condenado do loro pouco tardou em aprender o nosso idioma, à conta dos rapazes que iam e vinham da escola. Os condenados dos rapazes diziam-lhe porcalhadas, e o lorito falava um galego que mais que dar groja dava nojo, porque não dizia mais que porcalhadas e coisas que enfadavam a gente que passava. Outros esmendrelhavam-se com a risa, pero a maior parte da gente enfadava-se. E dou-lhe as queixas ao alcalde de que aquele lorito naquela ventana que não produzia mais que escândalo. O alcalde mandou-lhe os guardias municipais, pero a patrona, como os conhecia de toda a vida, não lhes tinha respeito nenhum, corria-os da porta. Eles foram ao alcalde, disseram-lhe o que passava, e disse o alcalde: bueno, pois neste caso, o que vamos a fazer é mandar-lhe a Guardia Civil. A ver se que a presencia da Guardia Civil retira o lorito ou se non que lle requisen. Efectivamente, chegou a aparecer da Guardia Civil e dice o sargento: vamos a ver, señora, tenemos orden del señor alcalde de que usted tiene que obedecer a la autoridad. Retirar ese lorito que tiene usted ahí diciendo groserías y cosas obscenas y que hace un escándalo para los niños y para las personas mayores. De modo que usted o entrega el lorito, porque si lo cogemos, se lo matamos. A prova da vella, tiño o lorito agachado entre as pernas. O lorito aí me dixe: oye, prefiero morrer.